Celia e Cayetana son as únicas xemelgas idénticas no mundo diagnosticadas de heteroplasia ósea progresiva, unha enfermidade ultra rara, degenerativa, sen cura e sen tratamento. Co obxectivo de avanzar na investigación, os seus pais constituíron unha asociación a nivel galego, volcada en dar visibilidade a esta doenza e contribuir a unha mellor calidade de vida dos doentes. La heteroplasia ósea progresiva es una enfermedad de las denominadas ultrarraras, es progresiva, degenerativa e invalidante, para la que no hay tratamiento ni cura alguna. Por ello, el año pasado, después de haber pasado un periodo de tiempo desde que las niñas nacieron, el año pasado decidimos crear la asociación, pues un poco para darle visibilidad a la enfermedad. Tras o Festival Benéfico celebrado en Porto do Son, agora toca a quenda a Noia, onde se vai desenvolver un concerto de rock cos artistas máis punteiros da comarca. Javi Maneiro, Tais ou Causa Perdida son só algúns dos grupos que integran o cartel. Entre outros estará Javi Maneiro con Furtivos, Munulos Dop presentando o LP Padre, Tais, Causa Perdida, que están aquí representando Diego, Rey e Rafa como membros do grupo, e Jerry de Sleeping Cat, que é un artista noiés, e como artista invitado Juan Ramos e Caramés, que tamén son de Noia. E bueno, nós somos un pouco o nexo de unión musical, por así decirlo, entre a asociación e o evento que se vai facer. Conozco Edu desde fai moitos anos, a Lola tamén, que é veciña ademais. Fun seguindo o proceso todo de como crear unha asociación e como van crecendo os eventos que fan e todo eso. O espectáculo dará comezo ás 9:30 no Liceo de Noia, que, ademais de colaborar con esta boa causa, busca abrir as instalacións ao público máis novo. Que desde o primeiro momento que tanto Edu como Lolo e en nome da asociación nos pediron a colaboración en ceder o espacio para un evento deste tipo, bueno, pois abrimos as portas. As entradas xa están á venda no propio Liceo de Noia en varios establecementos comerciais da vila, Tejidos Lamas, Paf Olar, Recuncho das Chuches e Gominoia. Tamén en Porto do Son, na Óptica Seráns, na Peluquería Sas e na despensa de Emma de Portosín. A asociación tamén ofrece a posibilidade de reservar entradas a través da web ou das redes sociais, así como realizar donativos a través da Fila Cero. O prezo das entradas é de 5 euros, que se destinarán íntegramente á asociación.